As aventuras de Minchi. Minchi, que pasa? Ai, é que quería sair a xogar polas rocas do lado da casa e como hai tormenta non podo e abúrrome. Ai, Pois vai a tormenta. sí, Mira, xa que non podes sair, podemos xogar a algo. Propóñoche un xogo. sí, cal? Non sei se o coñeces. A ver, sorpréndeme, estou esperando. É o xogo das agachadas. Ai, pois non o coñezo. En que consiste? É un xogo para nenos moi divertido. Mira, un neno colócase de costas en mirar. Así. Así, por exemplo, e ese neno di 1, 2, 3, non me ves. Mentres os outros nenos móvense, Ai. pero cando para de contar todos teñen que quedar conxelados sen moverse. E quen se move, perde. Que ben, que ben. Empezo eu, Vale. Ai. 1, 2, 3, non me ves. Movícheste. Veña, agora eu. Vale. 1, 2, 3... Espera. Vale, xa, Agora. estás. 1, 2, 3, non me ves. Moi ben, non te moviches. Outra vez. Ai, sí. Veña, 1, 2, 3, non me ves. Ai, Oh, Minchi. vaya, que golpe. Moi ben, o xogo gustoume moito, pero estou un pouquiño cansa. E como hai tormenta, vou quedar descansando quentiña aquí no meu terrario. Oi, case tan quentiña como un pito no seu niño. Que? Os niños están quentiños. Pois sí, telo que recordar, porque cando eras pequena seguramente estiveches nun niño. Quen? Eu? Sí? Veña, vamos descubrir cousas sobre os niños, queres? Sí, investiguemos. Os niños. Un niño é unha especie de casiña para que os animais coiden das súas crías. Nel, os animaliños pequenos gozan de calor e tranquilidade esperando a que súa nai lles traia a comida. Teñen niños os animais ovíparos, ou sexa, os que se reproducen mediante ovos, como os paxaros, os réptiles como a Minchi, os insectos ou os peixes. Pero tamén é un lugar de cría para os animais mamíferos. Os niños están formados por follas e erva e normalmente colócanse nas ramas ou nos ocos das árbores. Moitos humanos tamén colocan nos seus xardíns niños feitos por eles para poder ter os paxariños máis preto. Vale, unha pregunta. Os peixes teñen niños? Sí, moitos peixes teñen niños baixo mar para cuidar das súas crías. Guau! Estáme gustando isto dos niños. Son tan... ¡Achis! Vaya! Así? Ese sí que é un bo niño. Sí? Cántanos a canción do Pío Pío. Ai, sí, é certo. Espera. Veña. Ai. Desde a árbore alta e con boa vista saco boas fotos porque son moi lista. Un paxaro no niño que canta pío pío no meu niño ben quentiña. Eu río pío pío. Eu canto pío pío, eu canto pío pío. Desde a árbore alta e con boa vista saco boas fotos porque son moi lista. Eu canto pío pío, eu canto pío pío. Adeus, Minchi. Ou debería dicir Pío Pío. Sí, adeus, pío pío. Ai, ai.